se pudieron ter citado, se os equivo fora, facer unha explotación do outeiro, por motivo que sexa, que non se responde a nosa xude neste momento. E, asociado a este eixo, existen unha serie de aterrazamentos deste lado, que está facendo, algo que vos comentaba antes, creando unha superficie útil. Características técnicas, importantísimo, porque logo nos vai dar a pauta do segundo momento de uso. Non teñen intrínsecos acabados. Non teñen intrínsecos acabados. Primeira porta, fixemos esta letra de seixo, esta é a excavación que fixo Lolo Santos Estévez, non? Aquela cúmulo, non? De seixiños, tal. Bueno, aí temos unha letra grande, pois hai quen pensa que eso non é, o sea, casual, porque esa letra está aí por motivos xeolóxicos, pero que se tivera respetado, ten un valor simbólico. Segunda porta, non? Unha jamba, outra jamba, e aquí temos o antropomorfo. Este antropomorfo, eu vírao hai 20 anos. E, de facto, na publicación de Betanzos, chamarlle círculos, porque, na verdade, non vía outra cousa. E descubrimos, pois, por qué, porque era... Bueno, era o primeiro vídeo.